Ola e benvidos á 8ª edición do Tico Diario, un informativo do Servicio de Audiovisuais da Deputación Diferente e con protagonistas que vos resultarán familiares. É mércores 4 de marzo e comezamos coa noticia da semana da nosa compañeira Lucía Mera. Lucía, que nos traes hoxe? Bos días, Telma. Pois verás, comezamos este informativo falando dunhas das xoas da nosa provincia, a Ribeira Sacra. Esta paisaxe cultural é candidata oficial para ser declarada Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Se queres saber por que merece este recoñecemento, non te perdas o seguinte vídeo. A provincia de Lugo conta cunha xoia natural das máis fermosas de España. Só hai que contemplar a súa paisaxe para darse conta que ben podería ocupar as portadas das revistas de viaxe máis prestixiosas do mundo. Estamos a falar da Ribeira Sacra, un enclave único declarado recentemente ben de interese turístico-cultural e candidata a converterse en 2021 en Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Bañada polos ríos Miño, Sil e Cabe, as provincias de Lugo e Ourense comparten este espazo natural. En total, 21 concellos forman o territorio en ambas ribeiras, 8 de Ourense e 13 de Lugo. Grandes canóns de beleza sen igual e profundos bosques de castaños e carballos ocultaron miles de segredos e historias por estas terras que levan séculos maravillando os que aquí se achegan. Hoxe é coñecida por miles de visitantes que comproban como a maxia deste lugar atrapa e conecta coa natureza máis pura. E é que a vista está que a Ribeira Sacra ten motivos máis que suficientes para convencer a calquera xurado da UNESCO e poder compartir este patrimonio co mundo. Merece esta distinción pola impresionante beleza do Canón do Sil, desde os seus miradoiros ou sucando as súas augas en catamarán, polos seus mosteiros, como o de San Salvador de Ferreira de Pantón, que agocha verdadeiros tesouros artísticos, polas súas igrexas e ermidas. E que dicir dos viños da Ribeira Sacra, coñecidos e recoñecidos en todo o mundo, con premios á excelencia, ocupando os rankings mundiais no sector. Unha denominación de orixe que se aprecia aínda máis ao ver o traballo que supón recoller a uva nos empinados bancais das súas ladeiras. De aí que esta dura tarefa sexa coñecida como viticultura heroica. En definitiva, este paraíso merece ser compartido co mundo porque é un entorno natural único para os amantes do sendeirismo, montañismo e a ornitoloxía. Nos últimos anos deronse pasos de xigante para alcanzar esta meta, cada vez máis cerca. No 2011 foi clave o proxecto impulsado pola Deputación de Lugo, o que se sumaron varios concellos á Deputación de Ourense e outras institucións. Agora todo indica que esta loita pode acabar en éxito o vindeiro 2021, ano que a UNESCO decidirá se a candidatura da Ribeira Sacra formará parte da lista de patrimonios mundiais. Será a única candidata española a optar a este recoñecemento e de alzarse con este título convertiríase no 7º ben mundial da nosa provincia de Lugo, xunto á muralla, os camiños de Santiago, Francés Primitivo Norte e as catedrais de Mondoñedo e Lugo. Pois aí queda a noticia desta semana. Trasladámonos agora a Lugo, onde nos atomamos cun deporte moi interesante. Ali está a nosa corresponsal Sofía Braldes. Hola, Sofía, que fases aí? Ola a todas e a todas. Pois veredes, estou no pabillón municipal de Lugo. Imos falar da esgrima, un deporte minoritario que va máis na nosa provincia. Unha proba disto é o traballo que está a facer coa canteira o Club Esgrima Lugo. Por iso, por si vos animades a practicalo, deixo-vos con esta reportaxe. A canteira do Club de Esgrima Lugo medra. Este año non sabemos por qué, ou sí, entre pequeñas curiosidades, casi llegamos a 20 o pasamos de 20. Es más, hay más niños pequeños que veteranos que por lo general nunca ha pasado eso. Nico e Xiao están entre os que comezan neste deporte e triunfan. En Vigo conseguí la primera medalla de bronce en un campeonato individual. Conseguí la medalla de bronce con Xiao y es como algo que te motiva para poder seguir yendo a esgrima. O palmarés do club Lucas suma este ano outra vitoria. En mi último triunfo deportivo pues fue el ranking gallego que quedé campeón. A esgrima é unha das disciplinas máis precisas e difíciles de dominar. Siempre tienes que estar concentrado en los movimientos que hacen, te ayuda a generar más reflejos, también ganas un poco de fuerza, pero sí, la concentración también es muy importante en este deporte.
Esgrima es tiempo y distancia y es lo que se trata de hacer. Si no se hace la práctica previa de los ejercicios anteriores, no nos salen las cosas. Nas instalacións do Pabillón Municipal dos Deportes de Lugo adestran todas as categorías, contan con 35 licencias federativas. Mentres uns tiradores practican puntería, outros arbitran. Sí, por ejemplo, si el de la derecha le da al de la izquierda, pues sería para el punto y para él sería un tocado. E non só aprenden a dominar a técnica. Esto se llama espada, sirve para luchar en esgrima y esta parte de aquí es la cazoleta. La careta sirve para la protección en la cara. A camaradería é unha das sinais de identidade deste equipo de mosqueteiros do século XXI. Pois sí que ten boa pinta isto da esgrima. A ver se noutra ocasión temos oportunidade de probala. Sigamos agora con o noso informativo. Chegamos agora coa Tico Inquisa. Ola a todos e todas. Hoxe atopome rodeado de compañeiros e compañeiras os que lle vou a pedir colaboración nesta pregunta. Ángela, cal é a túa afición favorita e por qué? A miña afición favorita é dibuixar, porque dáseme bastante ben e gústame moito. Moi ben. Andrés, cal é a túa afición favorita e por qué? Bueno, non pasa nada. María, cal é a túa afición favorita e por qué? Patinar porque me gusta moito. Moi ben. Pablo, cal é a túa afición favorita e por qué? Os coches, porque gústame moito os transportes. Moi ben. Ángela, cal é a túa opinión favorita, a túa afición favorita e por qué? Xogar ao vólei, porque gústame moito o deporte. Bueno, ata aquí a colaboración destes amables compañeiros. Ata pronto. Ata aquí a actualidade. Así despedimos hoxe o Tico Diario. Moitas grazas aos participantes do Colexio de Cingoi de Lugo pola súa colaboración, así como todos os que fixeron posible este programa. Ígamos agora coa información do tempo. Buenos días y bienvenidos al Espacio del Tiempo. Hoy comenzamos con el mapa de Europa, donde podemos observar que viene una borrasca que afectará a la mayoría del territorio. Ya con el mapa de Galicia observamos un tiempo muy variado. En Lugo tenemos sol en la costa, también en La Coruña y en Orense nubes y claros. En el mapa de Lugo, nuestra provincia, observamos que en la costa tenemos sol, mientras que en la ciudad vamos a tener lluvias. Hasta aquí el tiempo, muchas gracias y espero que disfruten de su jornada.